Tenga palabra, señora Díaz, para defender a sus propuestas. Tengamos la fiesta en paz, porque si no. Bos días a todos e a todas. Os pasados días citábase nesta Cámara a unha magnífica economista heterodoxa, combativa, marxista, que chamase Loretta Napoleoni. Señor presidente, ten un libro magnífico, Democracia en Venta. Recoméndolle que o lea. E vou a citar só un parágrafo deste magnífico libro para enmarcar o contexto das propostas que vai formular Alternativa Galega de Esquerra. Ela di, fala dunha democracia en venda, fala dunha Europa caníbal e fala do colar dos suicidios, pois a austeridade non é máis que unha soga que Bruxelas pasoulle polo pescozo á poboación dos países da periferia de Eurolandia. Entre eses países atópase Galicia. Ela pregúntase por que morre tanta xente e ela contesta: hoxe morre tanta xente polas débedas. As mortes son a consecuencia da grande austeridade. Neste contexto ubícase a súa praxe política, señor Feijó, durante este quinquenio no que vostede goberna. Pero, señor Feijó, Ague quere desmontar o seu camelot particular. Debe ser que a bruma da súa casa en Montepío impide lle ver a realidade dos datos. E vamos a desmontar algún dos seus datos para contraatacar coas nosas propostas. En primeiro lugar, señor Feijó, non estamos saindo da recesión. Estamos na recesión. Non pode falar vostede de recuperación cando os datos do PIB dende que goberna o sitúan nun deterioro, nun recorte por encima do 6,2%. Neste intre, neste ano, o menos 1,4%. Non saímos da recesión, señor Feijó. Pero que, ademais, é o presidente que máis recortou o noso orzamento. Pasamos, cando chegou o goberno, dun orzamento de 11.426 millóns de euros a un orzamento no 2014 que se anuncia de 8.456 millóns de euros. Falar de recortes é falar de dramas. Falar de reducir o orzamento é falar de desafizamentos, de paro, de pobreza, de fame e de miseria. Por tanto, señor Feijó, combatimos as súas cifras. Non é certo, señor Feijó, que Galicia sea unha das comunidades máis solventes ou con menos déficit do noso Estado español. Non é certo. O que é certo é que vostede é un experto en maquillar as cifras contablemente. Lembre pechar o exercicio contable en setembro e lembre ese informe do Consello de Contas no que fala dun desvío de máis de 400 millóns de euros. Non é certo, minte a cidadanía do noso país. E non é certo, nin é solvente un goberno, señor Feijó, que coloca ou triplica a débeda dende que vostede chega. Chega a Montepío con unha débeda de 3.900 millóns de euros. Hoxe, señor Feijó, superamos os 9.000 millóns de euros. E non o di Alternativa Galega de Esquerda, o está a dicir o Banco de España. E nos está a dicir o Banco de España que vostede, señor Feijó, por mor deses 9.397 millóns de euros que pagamos ao servicio da débeda, efectivamente pasamos de adicar o 3,3% do orzamento a adicar o 16% a pago de xuros e principal da súa débeda, señor Feijó. Eso supón adicar máis de un tercio do orzamento de sanidade, máis dun tercio de sanidade ao pago desa débeda insensata, inmoral e ilegítima. Señor Feijó, o profesor Corbacho sinala que a suma da súa débeda xunto con as colaboracións públicas privadas atopámonos por enriba dunha débeda de máis de 14.000 millóns de euros. O di o profesor Corbacho, creo que digno de saber algo destas cuestións. Por tanto, señor Feijó, combatimos a súa débeda. Queremos saber en
en que foi investida e hague nunha das súas propostas de resolución exíxelle unha auditoría da mesma. Os galegos e as galegas xa que adican o 16% do orzamento ao pago de xuros e aos seus amigos da banca, queremos saber en que foi investida, porque en sanidade, en escolas, en comedores, en na lei de dependencia, dende logo, non. Xuros para o pago do servicio da débeda. Unha indecencia. Pero tamén queremos desmontar, señor Feijóo, a súa grande mentira respecto do paro. Vostede chegou a Montepío no 2009 e tiña unhas cifras de paro. Segundo a EPA, hai que ser riguroso, señor Feijóo, hai que ser riguroso e non mentirán, con unhas cifras de paro do 12,9%. Eu repasei a súa intervención frente ao señor Touriño. Puña ao señor Touriño a pampedir, señora presidenta, permítame a expresión, a pampedir, exixíalle todo tipo de medidas contra o paro. Señor Feijóo, daquela o paro no 12,9% supuña 170.400 persoas. Hoxe, o seu rédito, o seu fracaso, señor Feijóo, é que temos unhas cifras de paro, segundo a EPA, do 22,4%. É dicir, 288.200 persoas que son seres humanos, señor Feijóo, que teñen dereito á vida, son a súa responsabilidade. É dicir, señor Feijóo, o seu éxito dende que chega a Montepío, a ese particular camelot, é destruir 141.000 postos de traballo, eso que vostede lle exixía ao señor Touriño. Estos son datos. Tamén datos, señor Feijóo, eu que veño da comarca da Fame, de Ferrolterra, do sector naval, e que vostede ten o ranking da destrución do emprego público. 67.000 postos de traballo no sector público, no sector industrial. Señor Feijóo, son o 30% dos empregos deste sector. E o máis grave, señor Feijóo, hoxe é o Día Mundial contra a Pobreza. O máis grave é que vostede practica políticas criminais. Minten nas cifras cando din que hai cobertura social de desemprego por enriba do 60%. Falso. Só un de cada tres persoas que hoxe están en desemprego teñen cobertura de desemprego. Señor Feijóo, hai 200.000 persoas en Galicia que, estando no paro, non perciben prestación de desemprego. Vai a facer algo frente a isto, señor Feijóo? Hague, ponlle en riba da mesa unha proposta de resolución para complementar e para paliar estas políticas catastróficas. Esperemos que o seu partido vote a favor da mesma. Si é que ten alma, corazón xa sabemos que non ten, pero si ten alma, debería de pensar nesas xentes. 200.000 persoas que non perciben nada. Pero mire, señor Feijóo, hai 91.000 familias que teñen a todos os seus membros en desemprego. A todos os seus membros en desemprego. Nin por caridade, nin a dereita da caridade. Isto é a Fame, señor Feijóo. E temos xa, nin siquiera chegamos ao 1 millón de cotizantes na Seguridade Social. Tamén este é o seu fracaso. Galicia ten, dende que chega a Montepío, as brumas de Montepío, tiña no 2009 1.147.400 cotizantes á Seguridade Social. Señor Puy, me mira, non me vai a desmentir, son datos rigurosos. Hoxe temos 921.170. A historia dunha catástrofe, a súa nefasta xestión. Pero que, ademais, señor Feijóo, o Día Mundial contra a Pobreza, e que Galicia hoxe é máis pobre, morremos de fame. Vostede cuestionaba outro día, e mesmo frivolizaba, co informe de Cáritas. Nos somos marxistas, pero de verdade que nos datos de pobreza, si alguén sabe desto, é Cáritas. E de verdade que di que Galicia ten 650.000 persoas no limiar da pobreza. E de verdade que di que os nenos e nenas do noso país, nun 26%, morren de fame. Son pobres. Señor Feijóo, hague dille que retire o comedor o decreto de comedores escolares. Hague dille que adique recursos públicos ao ensino do noso país. Dille, ademais, que centre neste orzamento que creza o PIB nun 5,1%, nunha senda de crecemento o 7%. E dille tamén no ensino público que, efectivamente, deixe de coa man dereita darlle recursos de docentes ao ensino concertado para adicalos ao ensino público. O seu ranking de destrucción masiva
tamén é destruir 1.225 docentes no noso país. Queremos que volvan á pública e así o pedimos nunha proposta de resolución de AGE. Pero queremos algo máis. E é que queremos nunha das nosas iniciativas que se vayan retirando paseniñamente, fíxese se somos prudentes, paseniñamente os concertos educativos que hoxe están espallados polo conxunto do noso país. Queremos, ademais, que para combatir a pobreza, señor Feijóo, sin matices, non o que están regulando vostedes, introduzan unha renda básica universal e subxetiva no noso país. A xente, por nacer e por vir o mundo, ten dereito a comer. Exiximosles e esperamos que voten a favor desta renda básica, con todos os matices e que consignemos cantidades importantes no orzamento para o mesmo. Pero que, señor Feijóo, ten outra camiseta tamén potente, unha camiseta que é a de colocarnos nas pensións máis pobres do Estado español. Fíxese, vostede aplaude coas orellas o recorte de 33.000 millóns de euros aos pensionistas do noso país, as pensionistas, os labregos e labregas do noso país, e con esa mesma man vostede defende con fortaleza o que di a impresentable políticamente señora Báñez, e con efectivamente sinalarnos ou colocarnos no único ou no último lugar do Estado español. Sabe cal é a media da pensión galega? Xa yo dixen nunha sesión de control. 721,78 céntimos de euro, señor Feijóo. Que nos ten que dicir? Nos lle pedimos nunha proposta de resolución que complemente todo isto. Pedímoslle que mude o modelo, que mire cara ao País Vasco, dese do que só fala para o que lle interesa. Pero mire, señor Feijóo, sabe cal é a media, segundo os datos oficiais, da pensión media dun autónomo, un autónoma no noso país? Pois 527 euros, por debaixo do limiar da pobreza. Pedímoslle nesta iniciativa que efectivamente complemente estas dramáticas pensións. Pero mire, señor Feijóo, o drama das súas políticas, eu repasaba tamén a intervención súa frente a Touriño, porque era terrible, había perto de 300.000 vivendas baleiras no noso país. É certo, señor Feijóo, no día de hoxe temos 290.396 vivendas baleiras, casas sen xente, xente sen casas, sen teito. Señor Feijóo, Alternativa Galega de Esquerda pídelle varias cousas. A primeira delas, que seña valiente, que mire tanto que cita Andalucía, expropiemos o uso das vivendas que se atopan baleiras, señor Feijóo, xa que cita Andalucía, copie tamén as medidas de Andalucía. Esa é unha das propostas que propoñemos, pero ademais lle decimos que mude a legislación que ten que ver coa vivenda, que deixe de mirar caros banqueiros, que non mire para eles, que claro que hai que ser valiente e introducir e normalizar a dación en pago. Vostede é xurista e debería de saber que isto é normalizar un marco xurídico que hoxe é unha indecencia no noso país. Pero mire, señor Feijóo, dende que chega vostede superamos os 9.000 desafizamentos no noso país. Unha cousa severa. Si, dende Montepío, señor Feijóo, no 2009, a razón de 17 diarios. E lle dou o dato do Consello Xeral do Poder Xudicial. No primeiro semestre deste ano, señor Feijóo, non mentirá o Consello Xeral do Poder Xudicial, seguro que non, pois practicáronse, executáronse 693 lanzamentos de un total de 880 peticións. Aínda nestes días, os compañeros e compañeras da AGE estábamos evitando desafizamentos na provincia da Coruña. Esta é a súa política e non nos vale, señor Feijóo, que nos diga que asinou un convenio coa FEGAN e co Consello Galego. Por favor, señor Feijóo, os papéis nas gavetas. Queremos políticas activas e decencia para efectivamente garantir os dereitos humanos no noso país. E vou a falar dos impostos, porque esta última proposta súa deixounos, en fin. Primeiro, señor Feijóo, non é certo que baixar os impostos seña de esquerdas. Non o foi nunca. Pero mire, dende que o Partido Popular chega ao goberno, o único que fan é subir os impostos, mentíndolle á cidadanía. Suben o IBE, imposto regresivo. Siguen con un trato favorable á Igrexa Católica. Suben o imposto de sociedades. Suben, señor Feijóo, tamén, unha barbaridade, o IBE a
os produtos culturais, pasando do 4% ao 21%, unha inmoralidade. Hague nesta cuestión concreta, ponlle enriba da mesa unha batería de propostas de contrarreforma fiscal para a súa política, de reforma fiscal na nosa, que xusto avancen na cara da progresividade fiscal e, sobre todo, incorporando, señor consellero de Cultura, creo que é unha boa iniciativa, pode votala por separado, o bono cultural. É dicir, que nos cubramos esa diferencia que temos ata o 21%, porque do contrario é que efectivamente as artes plásticas, escénicas, a cultura, os libros no noso país é mellor que desaparezan. Non teremos futuro. Pero, señor Feijó, é unha inmoralidade, e mo vai a permitir, que practicando recortes severos, que atentando aos funcionarios e funcionarias públicas, é vostede único presidente que sigue a recortar e atentar aos funcionarios e funcionarias públicas, mentindo en medios de comunicación en dúas ocasións, dicindo que non iba a practicar o recorte nas pagas extras e volve outra vez a recortar as pagas extras nunha senda dunha reducción dun 30% salarial nos funcionarios e funcionarias públicas do noso país. É unha moralidade, lle decía, e nesto me vou a deter, que mentras que quere incorporar para todo o mundo un imposto indirecto gravando co céntimo dos hidrocarburos adicado presuntamente á sanidade, vostede coa outra man rebaixe un imposto directo. Un imposto directo que é xustamente o que... Un imposto directo que é xustamente, como vostedes sabe, unha medida de maquillaxe que, primeiro, por unha razón obvia, porque moitas desas persoas están exentas de tributar, e, en segundo lugar, señor Feijó, porque vostede prefire, frente a esos 56 millóns de euros da recadación do imposto de hidrocarburos, prefire que os enfermos, os doentes, as xentes con cancro, paguen outra xente con unha medida que tan só vai a supor pouco máis que 30 millóns de euros, efectivamente, en impostos directos, vostede yo regala. Inmoralidade, señor Feijó. É unha inmoralidade, e aí levamos moitas iniciativas, dende logo, se algo hai que facer é non subir os impostos indirectos e falar nestes tempos, xustamente, de rebaixar os impostos como o que está a facer é tremendo. Pero, señor Feijó, temos moitas máis iniciativas. Temos iniciativas importantes, como deixar de facer negocio coa AP9. Queremos o rescate da AP9. Señor Feijó, está máis que amortizada. Queremos na materia sanidade o rescate por incumplimento manifesto do hospital chamado por o señor Santalices público de Vigo. Queremos a integración nos Sergas do Instituto Oftalmolóxico, do Banque do Sangue, da Fundación 061. Queremos o peche da Fundación da Cultura, señor conselleiro, que as adiquen estes recursos á política cultural do noso país. Queremos, como lle dixen, un plan de emprego vital. Se vostede fora un presidente de tal nome, o primeiro que debería de facer xa é estar combatindo esas inenarrables cifras de desemprego. Queremos tamén, medioambientalmente, señor Feijó, a saída de Sogama, un plan alternativo ao mesmo. Queremos que as térmicas do noso país, as Pontes e Meirama, se acomoden á reducción do 30% no ano 2020, todo o contrario do que o señor Pedro Arias trouxo a esta Cámara. Queremos, como lle dixen, tamén o peche de infraestructuras altamente contaminantes e algunha delas absolutamente ilegais, como é a planta de gas de Reganosa no interior da Ría de Ferrol e mesmo a saída de Ence. Queremos medidas frente á corrupción, frente á man dereita que vostedes, os delitos económicos, parece que son lixeiros, pena máxima 6 anos, falo de Bárcenas e estes señores, e Modesto Fernández e esos que son os da cova de Alibaba. Queremos efectivamente que deixen de reprimir a xente do común neste país, señor Feijó, reprimindo con un texto, un código penal que quere convertir a todos os traballadores e traballadoras deste país en realmente delincuentes. E, señor Feijó, vostede ten 3 grandes fracasos na súa vida. 3 grandes fracasos. O primeiro, Nova Galicia Banco. Señor Feijó, a responsabilidade da fusión foi súa, exactamente súa. Non había auditoría que recomendase a fusión das caixas galegas. Non había ningún informe que recomendase a fusión. Non había auditoría. Pero, señor Feijó, vostede presumía de que iba a ser o grande éxito para o noso país. Vostede agora mesmo permite consumar unha estafa
vender Nova Galicia Banco. Nos queremos unha banca pública para Galicia e queremos, en todo caso, se non, recuperar os 9.000 millóns de euros públicos de Nova Galicia Banco, máis os 4.000 millóns de euros dos preferentistas estafados do noso país, eses que vostedes sabía, o di KPMG, había que expedir 688 millóns de euros en preferentes, señor Feijó. E queremos, ademais, que paguen esa base imponible negativa de máis de 4.500 millóns de euros. Ten unha segunda catástrofe, que efectivamente vou rematando, Pescanova. Como presumían vostedes, señor Feijó? Lembrase, frente a Touriño, aquela carta magnífica que mandaba a dirección de Pescanova, mandaba non dicindo que había que votar o Partido Popular, porque non permitían o cabo Touriñán. Lembrase, señor Feijó, efectivamente. E ten unha terceira eiva, unha dor inmensa. Sector naval, señor Feijó, fixo campaña enganando aos traballadores e traballadoras das comarcas de Vigo e Ferrolterra. Indecente, indecente. Non hai contratos asinados en PEMES, señor Feijó. Xa o acaba de desmentir a dirección de PEMES. E como é xurista, sabe que non os pode haber porque un proceso de licitación pública estarían cometendo responsabilidades penais. Minte, señor Feijó. Queremos, e así yo proñemos nas iniciativas que presentamos, queremos carga de traballo xa, porque vai haber conflictividade social na comarca de Ferrolterra e de Vigo. Queremos dique flotante consignado nos orzamentos, señor Feijó, vou rematando, xa. E queremos, señor Feijó, financiación máis alotas lis para a comarca de Vigo. En definitiva, señor Feijó, e remato de verdade xa, outra das súas mentiras é a balanza comercial positiva para Galicia. Mentira. As únicas tres empresas que teñen balanza comercial positiva son multinacionais. Inditex, Citroën e Repsol, señor Feijó. Pero non o noso país, señor Feijó. Seña riguroso. Na segunda quenda, señor Feijó, vamos a ir presentando máis iniciativas que teñen que ver coa soberanía alimentaria, con un montón de repagos que vostedes están a introducir. Gracias, señora presidenta. Polo Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra o señor Losada Álvarez.